Vou a dar lectura a unha declaración institucional que me fan chegar os grupos para conmemorar o Día das Enfermedades Raras. E que di: en Europa as enfermidades raras afectan a menos de 5 persoas por cada 10.000 habitantes. Identificáronse máis de 6.500 enfermidades raras, das cales só o 6% teñen tratamento e máis da metade das familias esperan máis de 6 anos para lograren un diagnóstico. Estímase que entre o 6 e o 8% da poboación mundial convive con estas patoloxías, polo que se calcula que no mundo habería 300 millóns de persoas afectadas, 3 millóns en España e 200.000 en Galicia. O 28 de febreiro conmemórase o Día Mundial das Enfermedades Raras, co obxectivo de impulsar unha mobilización que permita sensibilizar, concienciar e situar estas enfermedades na axenda pública. A acción, liderada en Galicia por a Federación Galega de Enfermedades Raras e Crónicas e en España por a Federación Española de Enfermedades Raras, que representa hoxe o impulso e a forza de máis de 440 organizacións de pacientes. Estas organizacións evidencian que acceder á prevención, ao diagnóstico, aos tratamentos, aos cuidados, á atención social e á interdisciplinar, a educación ou o emprego son retos que as persoas con enfermedades raras para quen os coida e para un país. Porque existe descoñecemento, porque necesitan ser máis investigadas, porque afectan a moitas persoas no seu conxunto e porque existe unha gran inequidade no acceso aos recursos sociais e sanitarios. Esta inequidade faise evidente nas diferentes políticas territoriais, na fragmentación da investigación e da información existente, nas diferencias no acceso ás probas diagnósticas ou nos escasos tratamentos dispoñibles, así como nas barreiras para o acceso a unha atención especializada e integral. Por iso, o Parlamento de Galicia declara a importancia de, primeiro, impulsar a investigación e o coñecemento para ter máis información sobre a orixe, a evolución, o tratamento e o pronóstico das enfermedades raras. Segundo, lograr e asegurar o acceso en tempo e en condicións de equidade ás probas diagnósticas e aos tratamentos e terapias. A abordaxe desde estas eixes debe ir acompañada da incorporación da participación efectiva dos pacientes e das entidades que os representan nas decisións que os afecten, desde unha visión transversal e social, garantindo a coordinación interautonómica para asegurar a equidade no acceso aos recursos sociais e sanitarios. A Cámara Galega súmase solemnemente á iniciativa porque cada persoa importa, baixo o convencemento de que avanzamos xuntos a única maneira de non deixarnos ninguén atrás. O apoio e o compromiso de todos marca a diferencia na vida de moitas persoas. Esta é a declaración Santiago de Compostela, 25 de febreiro de 2026. Moitas gracias. Continuamos coa orde do día.